En Galicia, entre a néboa dos bosques e o silencio das aldeas, existe unha tradición que se transmite dende fai séculos. A lenda da Santa Compaña. A Santa Compaña é unha procesión espectral que percorre os camiños na noite anunciando a morte ou viaxando coas almas en pena. Un grupo de sombras encapuchadas que levan candeas que non botan lume nin calor. A súa orixe mestura antigas crenzas celtas co mundo dos mortos do cristianismo que introduceu o rito da procesión. Históricamente era un aviso para a comunidade, un recordatorio da fragilidade da vida. Nas aldeas, os veciños utilizaban símbolos protectores como a cruz e o sal para evitar ser collidos pola Santa Compaña. Se alguén colle a candea, vese obrigado a guiar a procesión ata topar a alguén a quen pasar a carga. O célebre escritor e historiador Manuel Murguía recolleu estes relatos no século XIX e hoxe en día a tradición mantense viva grazas ás historias que contan as aldeas. A Santa Compaña non é só unha lenda de medo, senón un símbolo coa nosa relación coa morte. Ao final, a fragilidade da vida é o que nos une entre luces e sombras. E a Santa Compaña recórdanos que todos somos efímeros e que cada paso conta no camiño do tempo.